Estamos xa de volta no Faladoiro, hoxe na compañía de Pepe Castro, de Xa María Castro e de Daniel Neira, e toca falar agora do outro dos temas da semana, do fraude dos ERE financiados pola Xunta de Andalucía. Hoxe a novidade máis importante é que a confirmación de que o presidente andaluz vai comparecer no Parlamento Autonómico para falar deste asunto, para aclarar as dúbidas que poida haber en relación con esta cuestión, e di que está disposto a facelo tamén, se así se lle pide, se é posible facelo, pois está disposto a comparecer tamén no Congreso dos Deputados. Di ademais que non lle disgustaría ver unha comisión de investigación ao mesmo tempo sobre este asunto dos ERE e sobre o caso Bárcenas. Bueno, en todo caso, pinta feo este asunto dos ERE, hai máis de 20 detidos, comisións ilegais millonarias ou presuntas comisións ilegais millonarias. Veremos que pasa sindicatos baixo sospeita, e por iso quero empezar por Xa María Castro, despois de tanto tempo como responsable de comisións obreiras e con ese amor polo sindicalismo en xeral, non? Polo teu sindicato en particular, como ves este asunto? Porque tamén están baixo sospeita os sindicatos, aínda que de momento non sabemos nada en firme, vamos. Sí, eu a verdade é que sei moi pouco, non? En todo caso, sei o que apareceu nos... O que puidemos ler, sí. O que apareceu nos medios de comunicación. Bueno, a mí me parece que este é un dos temas que me parece que todos quixéramos que fora máis áxil a xusticia, non? Porque leva aí a tira de tempo. Imagino que será porque se quere traballar con rigor no tema da instrucción, pero claro, pues isto funciona como un ventilador, naturalmente, non? E cando funciona un ventilador, pues pode coller a persoas que poden ser responsables en un grado ou en outro do que sucede, e a outras que pode ser que non, non? Por iso é importante a axilidade, non? Hai o que non cabe duda, polo que está sucedendo, que houve actuacións irregulares e actuacións ilegais, e que aparecen responsabilidades, polo menos de momento, a nivel das persoas que están imputados, e algún deles, ademais, en prisión, pois responsables do anterior goberno de Andalucía, aparecen tamén implicados empresarios, algunha persona que aparecía como sindicalista pois daba impresión, polo que decían, de que era unha intervención máis directa, polo menos pola información que se daba, e ademais que un dos que pasou a prisión. E logo pois hai o que se decía da presunta implicación dos sindicatos como tales, non? Me imagino que será pois a través das súas direccións. As manifestacións que houve, pois dixeron que non había nada de todo isto, tanto por parte de UGT como de comisións obreiras, non? A actuación en relación cos ERES dos sindicatos, antes os chamábamos máis expedientes de crisis, non? E agora se popularizou moito a palabra ERE, pois a mí me parece que deben ser de asesoramento aos traballadores para que un expediente destas características, donde hai diversas visións por parte da empresa e por parte dos traballadores, pois que a parte dos traballadores e traballadoras, pois que salga o mellor parado posible. En función deso, se pode cobrar algunha cantidade por parte dos sindicatos? Eu creo que únicamente se pode pagar a que lles corresponde aos seus afiliados, que pagan en forma de cuota ou algunha fórmula complementaria, ou outros traballadores e traballadoras que lle pagan ao sindicato, no caso de asesorar, pois en forma de asesoramento xurídico e económico. Se hai algunha outra cousa aí, como algunha das que se suxiren, como é o de manexar incorrectamente información reservada e utilizala como dándolle ventaxa a determinadas empresas ou a determinados colectivos, pois entón aí xa entraría a irregularidade, non? E entón eso é no que teñen que aparecer probas concretas. Eu de momento, pois a miña referencia é o que están dicindo os máximos responsables aí do sindicato. Despois, que non é así, pois, bueno, me parece que eles mesmos, o decían polo menos algún deles, que se algún membro do sindicato está implicado, pois que caiga a xusticia sobre eles como sobre calquer outro, por suposto. Eso din eles e o digo eu, me parece, e debemos decir calquer cidadano. E todos na mesa, non, Daniel?
Sí, en este caso es un caso más y va la redundancia en este caso, independientemente de las cantidades que estamos manejando, que en este caso en concreto parece que son astronómicas en relación con otros, son bastante importantes. Una vez más, tendríamos que distinguir la línea política de la línea judicial. Es un poco lo que comentaba Sean. La noticia sale o el procedimiento se pone en marcha y por un lado existe una responsabilidad política que tienen que asumir aquellas personas que estaban al frente, tomaban decisiones o han cometido presuntamente algún tipo de irregularidad. En esta rama política podemos incluir el tema de las comisiones de investigaciones, que ya se ha hablado mucho sobre ellas y a día de hoy pues, la eficacia de esa comisión pues, está en tela de juicio. Y por otro lado va la vía o el ritmo del procedimiento judicial, en donde hay una serie de imputados, donde existe una búsqueda o una investigación en relación con los delitos supuestamente que se hayan cometido y normalmente tanto la rama política como la rama judicial no suelen ir a la par. Siempre lo que se desea es que la rama o la parte jurídica sea lo más ágil posible para evitar cualquier tipo de discriminación o cualquier tipo de elemento de daño que pueda sufrir el elemento político, si me permitéis la definición, pero eso es muy difícil. Claro, cuando estamos hablando yo no recuerdo la cantidad, pero muchísimos millones de euros, muchísima gente implicada, bueno, solo cabe decir que en el plano político cada uno es responsable de sus actos y sabe hasta dónde llega su responsabilidad para dejar o no un cargo, y en el plano jurídico, pues esperar que los jueces determinen si efectivamente hubo algún tipo de delito y si ha existido, evidentemente, pues que la justicia caiga sobre todos ellos, ¿no? E con celeridade, como dicía Xan, porque disto tamén llevamos falando moitísimo tempo, bueno, como tantísimos casos, non? A ver, Pepe, a túa impresión. Engadir ao que está dito que estamos ante un fraude que non é un asunto de 3 ou 4 golfos, é un fraude institucionalizado e monumental. Falase de 1.000 e pico millóns de euros defraudados ao erario público e máis de 130 tantos euros en comisións repartidas entre todos os valedores e os intermediarios en todo este proceso. Non fai uns meses cerrouse unha comisión de investigación ali en Andalucía, curiosamente non houve absolutamente ningún responsable, non? O cual indica para que sirven as comisións de investigación neste país. Aquí no Parlamento de Galicia hai abertas dúas, unha sobre a corrupción e outra sobre as caixas, que non van a servir absolutamente para nada, porque van a decir o que queren que digan, non? Parece que aplaudimos a súa creación, pero despois non agardamos tampouco nada dela, non? O sea, é un fraude monumental, institucionalizado, do que ninguén é responsable. Hai 80 e tantos imputados, xente na cadea, un director, o ex-director xeral que por segunda vez ingresa no cárcere en Andalucía, e o papel do señor Griñán. O señor Griñán era conselleiro de Economía prácticamente en toda esa época, co señor Chávez de presidente da Xunta de Andalucía. Se o señor Griñán non sabía de que iba toda esta historia, é un responsable político, evidentemente, por omisión, é dicir, por non enterarse do que estaba ocurrindo nos seus aledaños. E se o sabía e consinteu, non, é responsable penal, desde o meu punto de vista. Ti, Daniel, eres xurista, non? Pero eu creo que as cousas son así, chámase así. E vamos, isto ocurre nunha empresa normal e corriente, e o xerente, o conselleiro delegado ou o presidente da empresa faltaríalle tempo para levar aos xuzgados o responsable desta defraudación monumental, non? A min, o que me irrita sobremaneira, de verdad, indígname como ciudadano, é o que está a ocurrir con este asunto por parte dos dous partidos mayoritarios. O PP, agora, zurrándolle duramente ao PSOE polos seres de Andalucía, que ten razón, seguramente. E o PSOE zurrándolle duramente ao PP polo caso Bárcenas e Gürtel, que tamén ten razón. Pero ninguén asume ningún tipo de responsabilidades. Entonces, en que país estamos? Queixanse de que os das preferentes estén indignados e protesten. Aí de acordo con Pepe nese reproche que lle fai a PP e PSOE? A ver, Xa María e Daniel. Sí, non só porque salga... E tú máis, non? E tú máis. Bueno, que este caso xa salira fai tempo, por certo, sei que formaba parte do paquete, pero dixen moitas veces que as forzas políticas farían máis en mirar ao seu interno, non? E
E hai moito que cortar, moita tela que cortar no interno, non? E se hai moita, ou igual é regular, ou é tal, pero, a ver, hai, non? E que se dedicaran polo menos a eso, e me parece que entraríamos xa en outra fase distinta, e que se daría máis esperanza á propia cidadanía de que se puderan abordar estes temas seriamente, polo menos que se preocuparan de todo aquilo que pode haber sucio no interior, pois que quede fora. Se daría un paso importante. Es poco también lo que está esperando la ciudadanía. Es decir, está bien conocer estos casos para saber que hay que aislarlos, pero la ciudadanía aquí, yo creo que los problemas de hoy en día del ciudadano son otros. Es decir, una vez identificado el problema, lo que se espera es que la justicia se asuma las responsabilidades políticas y la justicia actúe. Punto. Ustedes, responsables políticos, dedíquense a lo que tengan que se dedicar, que en este caso es buscar las líneas o buscar las vías para salir de la crisis monumental en la que estamos, ¿no? Y entonces lo que uno no le gusta es ver día tras día, pues eso, que se están arrojando los huevos unos a otros, por un caso o por el otro. Lo que desea un administrado del administrador o del político de turno es que ofrezca las soluciones, y da la sensación de que estos casos vienen a tapar un poco la realidad. Es como si vinieran a mostrarnos una pantalla, como desviando la atención, centrando los esfuerzos de ambas fuerzas políticas en uno o en otro caso, o en los diversos casos que van surgiendo, cuando la realidad que está detrás es otra, muy dura, y se intenta de alguna manera, da la sensación de que se intenta desviar la atención, ¿no? Aquí neste caso eu creo que hai políticos, con toda claridade, porque o asunto estaba no goberno de Andalucía, empresarios que estaban por fora intermediando ou non intermediando, ou nas súas empresas favorecéndose desta desviación de fondos. Hai sindicalistas, como ben apuntaba Xan María antes, e a mí, con respecto aos sindicalistas, eu vin a rolda de prensa que deron onte, tanto Comisións Obreiras como UGT, pero, aparte de presentar as contas públicas, que evidentemente nas contas públicas non vai a constar absolutamente nada, como é natural, como tampouco vai a constar nas contas públicas do Partido Popular nin do Partido Socialista, o que me gustaría era saber cal foi realmente o papel que representaron os sindicatos, uns e outros. Que papel tiveron aí? Como me gustaría saber cal é o papel dos conseguidores. Aí hai un ex-sindicalista da UGT que está na cadea, Está na cadea, sí. Efectivamente. Por a labor de intermediación, que lle encontraron unha serie de euros, miles de euros na súa casa, e andan buscando aínda outros perdidos nunha finca. Bueno, desentrañar todo ata o final, como ben apuntabas, Daniel. Chegar, que a xusticia chegue hasta o fondo. A pena é que sea tan lenta, non? Bueno, pois temos un último asunto, porque o faladoiro avanza rapidamente, xa sabedes que imos consumindo minutos, pero temos que falar naturalmente de Chipre, que é outra das noticias da xornada. Os gobernos e as institucións europeas defenden hoxe o rescate de Chipre ante a inminente quebra a que se enfrontaba o país. Os chipriotas teñen por diante unha dura situación, pero a lo menos, digo eu, garantízanse os depósitos por debaixo dos 100.000 euros. Custou moitísimo chegar a este acordo logo de especulacións, pasos adiante, pasos atrás, moitas dúbidas e moita improvisación. Dame a min a impresión, non sei se vos concordades ou non. Como valorades este rescate de Chipre? A ver, Pepe. Completamente, é unha chapuza auténtica Sí. por parte da Comunidade Europea. Quédanos todos a sensación esa a todos, Unha non? auténtica chapuza, non? Aparte que a propia comunidade, despois de non se conta, ao final nadie é responsable dese desaguisado inicial, non? Porque, en primeira instancia, por utilizar termos xurídicos, iban a penalizar, a poñerlle un imposto a todos os aforros, incluso os de menos de 100.000 euros, non? Os aforros pequenos. Deronse conta de que estaban contradicindo as súas propias directivas admitidas en toda a Comunidade Europea e deron marcha atrás. Pero, bueno, o humorista satírico El Roto dicía o outro día que, dunha forma moi gráfica, é moi tétrica tamén, non moi apocalíptica. Los únicos depósitos que están garantizados son los de los cadáveres, despois desta historia da Comunidade Europea, non? E a verdade é que sentaron un precedente tremendo porque crearon inquedanza, crearon dudas, crearon desconfianza en toda a comunidade, non? Concordades aí, Xan María, Daniel? Sí, eu creo que ten bastante de chapuza. Eu non sei se era a única forma de ir permitindo un respiro de saída en un momento bastante crítico para a Unión Europea, non? E donde a veces pois tamén te queda a sospeita, non? De si determinados países que son os máis poderosos
pois actúan en función dos seus intereses particulares, que seguro que sempre actuarán, pero que estes a veces pois son un pouco contradictorios, ou moito a veces, cos da Unión Europea, non? Porque aquí hai unha loita tremenda, eu creo, dos capitais alemanes cos rusos en canto a asentarse na zona, e ademais moi alimentada por situacións de precedentes históricos que hai aí, donde cada un se alineaba en función de que este, como é enemigo do meu enemigo, pois é o meu amigo, e iso pasaba moito, porque hai desde a crise con os conflitos entre Grecia e Turquía, o de como entra aí Alemania, Rusia tradicionalmente con boas relacións con Grecia e con Chipre, e todo iso está detrás, o cal non quita, desde logo, que en Chipre se estaban facendo as cousas fatal, pero claro, pasa como sempre. Pero consentidas. Claro, pero efectivamente, claro, pasa como sempre, era o que iba a decir, que son consentidas a propia comunidade en gran parte polos mismos que ahora lles veñen e lles din isto non pode seguir así. Unha especie de paraíso fiscal ali no medio do Mediterráneo, non? E despois, claro, veñen a poñer o remedio, pero mal estaba feito. É como os epigramas de Don Juan de Iriarte, que primeiro creaba os pobres e despois facía os hospitais, non? Oiga, pois hai que actuar coherentemente. Chipre nunca debeu ingresar na Comunidade Europea. O que pasa é que, según lin en algún sitio, que puxo como condición que se non ingresaba na Comunidade Europea, Grecia puxo como condición que se Chipre non ingresaba na Comunidade, tampouco abría a man aos países do Oeste. Entón a Comunidade cedeu, pero cedeu daquela maneira con esta economía que é un auténtico desastre. Ten un PIB, un sistema bancario 7 ou 8 veces superior ao seu produto interior bruto, non? E que cadra, pois, moitas veces, pois, as cribas hai que poñelas antes de que entren, non? E non, chegado a determinado momento, darte conta de que foi unha barbaridade, que eso posiblemente pudera entrar, pero previamente a eso, pois se tiña que... un país homologable con unha economía efectivamente, ser homologable. Yo creo que se nos escapa todo lo que hay detrás, se nos escapa seguro a los mortales, ¿no? Es decir, todos los acuerdos, todos los movimientos geoestratégicos que puede suponer incluso en su momento la entrada de Chipre en la Unión Europea, pues la decisión a lo mejor fue más estratégica en relación con una serie de aspectos políticos, no sé si incluso militares, el conflicto que hablaba Sean en relación a Grecia y Turquía, y cómo Chipre pues, puede estratégicamente en la Unión Europea colocar su ficha o que Chipre ingrese a la Unión Europea es interesante para la propia Unión. La expectativa creo que hay del 2018 de unos yacimientos de gas importantes en donde de alguna manera se anuncian ya hipotéticos o posibles conflictos entre la parte turca y la parte griega en relación con la explotación de esos conflictos. Pero a la luz de estos 2 días que ahora está encima de la mesa el conflicto de Chipre, a mí me chocan dos conceptos como es el de paraíso fiscal y el de quiebra, ¿no? Uno se imagina un paraíso fiscal con palmeras y hamacas como tantos. Y frente a ese paraíso fiscal que es Chipre, pues que exista una quiebra técnica del sistema de 800.000 habitantes, porque no son más. Sí. Y creo que con una tasa de paro del 15%, que es bastante elevada, bueno, ya no tiene tanta pinta de paraíso fiscal, ¿no? Y igualmente hoy en los periódicos, ayer se nos vendía, si me permitís la expresión, de que la Unión Europea alcanzó el acuerdo de que Chipre dejara de ser de paraíso fiscal, logrando que en lugar de pagar el 10% de impuestos sociales pasara al 12,5%, ¿no? Lo cual no sé si es un cambio de paraíso fiscal de mayúsculas a minúsculas únicamente y tratar de maquillar lo que realmente hay detrás de todo esto, que posiblemente serán estrategias, alianzas e intereses pues a nivel de estratosfera, ¿no? Fixadvos si a gran chapuza o de Chipre como de outros países, non? Fai 2 anos fixéronse os test de estrés a toda a banca europea, ou a casi toda a banca europea. E os bancos, a banca de Chipre pasou con nota os test de estrés. Fai 2 anos, E agora é un auténtico desastre que non hai por onde collelo. Bueno, un banco van a liquidar. Unas diferencias importantes en relación con otros problemas, y es que yo creo que se empieza a introducir el concepto de que un banco es una entidad privada y que si una entidad privada tiene problemas, pues tiene que quebrar, tiene que cerrar. Es la primera vez en donde yo creo que de forma clara, en este caso fue Angela Merkel, creo que lo introdujo,
que decía que si el segundo banco de Chipre no es capaz, no es solvente, no es rentable o quiebra, bueno, pues tendrá que quebrar, ¿no? Es un concepto que cuando hablábamos de los problemas de las entidades financieras en España, en Italia, o en Irlanda, Portugal, eran conceptos que de alguna manera se apartaban y la solución siempre era la salvación de la banca, más que nada para la defensa de los depósitos y de los demás conceptos. Pero yo sí hay algún elemento que sí atisbo de novedoso, es que es la primera vez en la cual se va a dejar caer una empresa, una entidad financiera, por su propio peso, ¿no? Y que gente que haya sido los accionistas, los depósitos, pues de alguna manera responden de esa quiebra, ¿no? Y puede ser que esa medida se repita en algún momento, ¿no? Esa es la incertidumbre. O peligroso é os depósitos, non? Porque os accionistas, oye, ti compras accións dunha empresa, vas a bolsa, asumes o riesgo, podes te quedar sin nada ou gañar moito diñeiro, pero os depositantes que levan ali os seus aforros, o fruto do seu traballo, isto a mí parece moitísimo máis grave, non? Claro. Independientemente de que sexan, por suposto, os de menos de 100.000, pero incluso os maiores de 100.000, porque hai xente que ao longo da súa vida chegou a cadar, pois, puñamos, por exemplo, 150.000 euros. E por que esta xente vai a ter que perdelos por chegar a esa cota, ao mellor, con moitos sacrificios e con moitas privacións? E despois, claro, de Chipre non sabemos cal vai ser o futuro, porque eu creo que a historia está empezando, non? Sí, sí. La propia Comisión hoy dice que non sabe como Dicía o ministro Margallo, creo que foron unhas das declaracións máis acertadas que eu escoitei a un ministro, que a solución de Chipre pasaba por tres vieiros. Unha, o vende súa alma a Rusia, que estuvo a punto, e de feito intentaron, e non o acadaron, aínda que ao mellor están negociando, porque a Rusia estratégicamente interésalle ter unha base importante, un porto importante no Mediterráneo, o sale del euro, o renegocia. Bueno, renegociou, non saiu do euro, nin vendeu a alma a Rusia, pero a negociación e o canon que lle impuxeron, eu non sei se non levará a Chipre a sair do euro a corto plazo. Sí, a mí me dá a impresión de que a situación na cidadanía vai ser insoportable. Me parece que en parte non entenden nada do que pasa e en parte pois se sinten vítimas porque claro, incluso se o miras desde un punto de vista egoísta, pois pode ter de bon que isto da banca chipriota sea un aviso a navegantes e que a partir de ahora se corrixan as cousas, pero eles xa se sabe que van a pagar as consecuencias desto, eso está claro. Bueno, pois nos empezamos falando de bancos e rematamos falando de bancos, porque así están as cousas e así está a actualidade. Moitísimas grazas a os tres, que foi un prazer, a verdade que sí, sen ningún berro, a verdade que se agradece de cada en vez así un pouco de tranquilidade, de análise sosegada, así que grazas a Daniel, a Xan e a Pepe, moitísimas grazas, a todos grazas por seguirnos un día máis, mañá volvemos á mesma hora para seguir analizando a actualidade que deixa o día.